Bos días. A pasada semana anticipaba que o senfogarismo sería un dos temas de conversa nos días seguintes. Hoxe, luns, seguimos falando dese tema e, como seguinte paso lóxico, falamos tamén de inseguridade. Xa dicía que o problema do senfogarismo é un problema complexo, que non se resolve mandando os corpos de seguridade do Estado porque non sempre poden levarse a persoa, coller e sacala do medio e xa está, xa nos olvidamos dela. Non se pode facer así, fai falta a implicación de toda a sociedade. Hoxe, alguén fala nos medios de grupos de senfogarismo. É dicir, que para esa persoa están organizados e actúan xuntos. Eu non o sei, a verdade sea dita, eu non o sei. De ser así, posiblemente haxa motivos claros para que os comerciantes, os que o sufren, denuncien na comisaría, xa non denuncien nos medios ou lle digan ao Concello que se mova, senón que teñen argumentos suficientes como para ir á comisaría e presentar unha denuncia e que todo isto derive de outro xeito. Xa haxa unha denuncia clara e que eso poda levar a certa toma de decisións, non? Pero hai que facelo, claro. Hai que tomar esa decisión, implicarse tamén, non? En calquera caso, cando falamos de inseguridade en Compostela, é bo lembrar que a peor crisis que tivo esta cidade resolveuse coa implicación de todas as partes. A policía, a veciñanza, os comerciantes, os locais da hostelería, a parte social do Concello. A miña opinión é que alertar sobre os problemas non é o mismo que xerar alarma, que alarmar. Son dúas cousas moi distintas. Os que temos xa unha idade, cremos que hoxe Compostela é unha cidade segura, que comeza a ter problemas concretos, que requiren solucións concretas, e que non é unha cidade problemática na que a inseguridade este en todas partes, nin moitísimo menos. Na década dos 80 e dos primeiros anos 90 a cidade viviu unha crisis da heroína terrible realmente, de drogadicción absolutamente demoledora que provocou a súa vez aumento dos pequenos robos, a violencia xeneralizada, atracos nas farmacias, atracos a particulares na rúa, chegouse a romper as cabinas de teléfonos para conseguir monedas, bueno, ata disputas entre grupos que distribuían a droga, non? Tanto era así que os perigos, a xente máis perigosa teñía nomes que non vou a lembrar agora, pero que todos os da miña xeración, todos os da miña idade saben que falabas de tal fulano ou de tal outro. Bueno, uns morreron por sobredosis, outros acabaron na cárcere, algún aínda o podemos ver por aí completamente integrado e reformado, e algún o podemos ver por aí e cando ves os seus ollos, ves aquela mirada que xa tiña nos 80 e que aínda que agora este integrado non perdeu esa mirada. Hai que lembrar que a cousa estaba tan mal que a policía local creou unha brigada nocturna específica que, dito de xeito moi rápido, primeiro sacaba a porra e despois preguntaba. A regularización legislativa que se fixo a principios dos anos 90 e que máis ou menos marcaba unhas normas moi estrictas de comportamento para as policías locais, bueno, pois fixo que esta brigada nocturna acabara integrándose na policía local e que, bueno, tivera unha regulación máis estricta do xeito de traballar, de comportarse. Pero non cabe dúbida que esa brigada nocturna nos primeiros momentos serviu para, entre aspas, limpar a cidade bastante, non? Hai que lembrar tamén que a hostelería da Zona Nova chegou a un punto de tanto cansanzo que acabou por tomar as súas propias medidas e que algún día saíu á rúa para sacar dos propios locais aos drogadictos e aos que xeraban polémica, porque non vían outra solución. E queda xente, bastante xente que pode dar fe de isto que estou dicindo. Hai que lembrar o exemplo do Plan Comunitario de Vite. Foi un exemplo para rexenerar o barrio e a mí o que se me ocurre é pensar que sucedería se en aquel momento tan duro ese plan comunitario, que non lembro se foi así, pero que probablemente sucedeu, non? Pero
que fora criticado por buscar unha saída humanizada, non? Que fora criticado por digamos que intentar que esa xente se integrara ou que esa xente conflictiva buscara un camiño integrador, non? Dentro dun problema tan serio. Coa única intervención policial non se resolvería o asunto, é a miña impresión, e hoxe pasa máis ou menos o mesmo. Sen unha perspectiva social dos problemas, o único que queda é a represión. Non hai tanto que eses problemas estaban, por exemplo, na Praza do Toural, e pouco a pouco foronse solventando. Custou, é certo que custou que desapareceran, pero máis ou menos conseguiuse. Son problemas recorrentes que aparecen cada certo tempo. A parte está o que pasa na zona nova, nos locais de copas da zona nova. Morta durante moitos anos sin apenas vida e que agora desde hai xa bastante tempo, bueno, pues ten unha vida nocturna, non? A pasada semana unha asociación da zona nova denunciaba os problemas e ao mesmo tempo dúas discotecas contestaban a esa denuncia dicindo que os problemas estaban en algúns sitios moi concretos e que non eran esas discotecas, e que non eran só os grupos latinos o problema. Que sacamos disto? Bueno, pois que hai unha asociación e un grupo hosteleiro que queren resolver os problemas, ou polo menos están dispostos a dar a cara, ver que pasa e ver como resolvelos. Haberá que sentalos xuntos. A eles, aos responsables políticos, e entre todos ver onde están os problemas, que solucións se poden funcionar, cales non, tomar as medidas precisas para resolver todo isto, non? Non se pode defender Compostela e presumir dela como meta do camiño, como lugar de acollida, como todo iso, e ao mesmo tempo dicir que este é un lugar moi perigoso, no que crece a delincuencia, e no que ninguén fai nada por resolvela. Hai unha clara contradición moi evidente que non axuda a resolver o problema para nada, non? Creo que os políticos en xeral, e algúns en particular, teñen que intentar poñerse á altura da cidadanía en estes temas e non dramatizar máis do necesario. Insisto, unha cousa é dar a alerta, alertar sobre os problemas que hai ao que nos poden levar, e outra cousa é alarmar á cidadanía. E non pode ser unha cidade maravillosa de acollida e ao mesmo tempo un lugar tan perigoso que necesitamos intervencións inmediatas. Ten que haber un equilibrio aí que creo que é o que temos que buscar entre todos.